Na historia das linguas, un dos acontecementos máis trascendentes é o que aconteceu en Xerusalén no día da Pentecoste, é dicir, 50 días despois da Pascua. Os 12 discípulos de Xesús, mes e medio despois do seu asasinato, seguían agachados co medo. Pero veu o Espírito de Deus sobre eles, encheunos de enerxía e saíron a predicar abertamente a doutrina do Mestre. Así se relata no capítulo 2 do libro dos Feitos dos Apóstolos. Xerusalén parecía unha ONU. Aquel día había naquela cidade partos, medas, elamitas, mesopotámicos, capadocios, pontinos, asiáticos, frixios, panfilios, exipcios, libios, cireneos, romanos, xudeus e prosélitos, cretenses e árabes. E alí Deus produzo o milagre da primeira traducción simultánea da historia. Todo o mundo oe os apóstolos na súa propia lingua. Un milagre é algo excepcional e moi simbólico, e o seu significado é que o cristianismo vai ser internacional, católico, aberto a todas as culturas, e con isto marca diferenzas co xudaísmo, que en todo o mundo utiliza o hebreo, e co islán, que empregará só o árabe. Por iso, mentre os xudeus de Alexandría celebraban un día de penitencia polo pecado de teren traducido o Antigo Testamento ao grego, a traducción chamada dos 70, os cristiáns, en dirección contraria, traducíana a todas as linguas, e a Biblia foi o inicio da normalización de moitas delas. O cristianismo, dende a Pentecoste, é a doutrina relixiosa máis aberta e avanzada da historia no que respecta ás linguas. Cando un cristián lle pecha a porta a algunha lingua, está dicindo que non entendeu a mensaxe lingüística do Espírito Santo que conta o libro dos Feitos dos Apóstolos no seu capítulo 2. Ben falado. Cal é o líquido que botamos para recender? Colonia. Ves como sabes? O domingo de Pentecoste debería ser o Día Internacional das Linguas, porque o Espírito Santo nese día definiu cal era a política lingüística cristiá. Os apóstolos saíron para fora a predicar e a xente escoitouno en 15 linguas diferentes. Isto marcou a política lingüística da religión cristiá, porque a partir de aí, en moitos casos, houbo linguas que se escribiron por primeira vez cando chegou o Evanxeo, houbo gramáticas e dicionarios que se fixeron por primeira vez para esta función. Os eslavos teñen un alfabeto cirílico porque o inventou San Cirilo para levar o Evanxeo á cultura eslava. E é que Deus é políglota e quere que lle falemos na lingua do corazón, na que sexa, pero nesa. Abur.